O Concello de Lousame pon en marcha un novo plan para fomentar a natalidade e facer fronte á despoboación do rural. A iniciativa inclúe axudas económicas por nacemento, máis apoio ás familias e un novo servizo de asesoramento á lactancia. O Concello de Lousame vén de presentar o seu primeiro programa municipal de fomento da natalidade, baixo o lema Nacín en Lousame, un orgullo que se debe coidar. Un plan que arrincará en xaneiro de 2026 e que nace coa intención de medrar ano a ano. A medida principal será unha axuda directa de 900 euros por cada neno ou nena que naza no municipio, repartida en 3 anos cun pago de 300 euros anuais. A achega estará condicionada a que a crianza e, canto menos, un dos proxenitores estean empadroados en Lousame durante ese período. A partir do ano 2026, Lousame vai a lanzar o programa Nacín en Lousame, un orgullo que se debe coidar. Este vai ser un programa novedoso, que hasta agora non existía, foi un dos obxectivos deste equipo de goberno desde que eu asumín a alcaldía, levamos varios meses traballando isto nas áreas de servicios sociais, que a Concellería de Servicios Sociais, e como punto de partida, digamos, o que nos dou tempo a facer hasta agora, vai ser que vai a ter, de momento, para empezar, 3 líneas de actuación. O programa complétase con outras 2 liñas de actuación. Por unha banda, o Concello incrementará nun 33% a achega económica á AMPA Alecrín do CPI Cernadas de Castro, co obxectivo de reforzar as actividades dirixidas á infancia. O que vamos a presentar agora é un programa ambicioso, vai ser un comezo, digamos, porque temos o obxectivo de que ano a ano se vaya ampliando e aumentando medidas según as partidas económicas que poidamos dispoñer, pero para empezar, como punto de partida e para, digamos, entre outras cousas, axudar a revertir a natalidade deste concello, porque é un concello rural que está en reto demográfico e temos a obligación de invertir políticas para fomentar a natalidade e, digamos, conseguir revertir a despoboación que sufre o rural. E por outra, porase en marcha un plan de apoio e asesoramento á lactancia materna, dirixido pola asesora Alicia Conde. O programa incluirá talleres, obradoiros e acompañamentos personalizados nos propios fogares, tanto durante o embarazo como nos primeiros meses de vida do bebé. Que estas nais que estén neste concello van poder contar comigo para que eu me desplace ao seu domicilio e podamos solucionar todos os medos, dúbidas ou dificultades que sí que a veces xurden, pero que con estes acompañamentos todo ten solución. Un plan que se engade a outros programas municipais como punto de atención á infancia, os campamentos de verán ou as actividades de conciliación durante todo o ano. En Lousame seguimos apostando pola conciliación. Este é un ambicioso programa que vamos poñer en marcha, pero, bueno, súmase xa, como el decía, a moitos que temos xa en marcha desde fai moito tempo. Un deles, como todos sabedes, é o noso punto de atención á infancia. É un lugar onde, bueno, a verdade é que todos os anos está moi solicitado e enchemos todas as plazas. Teñen todo o tempo necesario para poder acudir ali, porque só pecha no mes de agosto, co cal é un amplo tempo para que os pais estén tranquilos e poidan levar os seus bebés. E logo temos tamén o servicio Concilia. Con esta iniciativa, Lousame aposta por apoiar as familias, atraer a poboación nova e garantir futuro no rural.